O deseño urbanístico do campamento. Ciadella é un forte militar que segue un deseño predefinido que se repite en todos os territorios do Imperio adaptado á estrutura do exército romano. Dado o seu carácter permanente, este forte construíuse en pedra a diferencia dos campamentos militares temporais de conquista feitos de madeira e terra. O seu interior aparece planificado a través dunha trama urbanística ortogonal en cuxo centro se atopa o cuartel xeral do forte, os Principia. O resto das edificacións campamentais distribuíanse ao redor de dous eixes varios perpendiculares entre sí. Un eixe en sentido este-oeste, definido pola vía Principalis e a vía Quintana, e outro en dirección norte-sur formado pola vía Praetoria e a vía Decumana. En Ciadella hai que destacar a vía Principalis, excavada recentemente. Ten un ancho de mínimo de case 7 metros e presenta un pavimento empedrado de moi boa factura no que se identifican varias capas superpostas de firmes que testemuñan reformas de diferentes momentos cronolóxicos. Esta vía contaba cunha canle de drenaxe principal que a percorría de maneira longitudinal polo seu lado norte, a que se vertían outras canles procedentes das edificacións existentes a ambos lados desta rúa. A maioría destas estruturas de drenaxe presentan a súa base feita con pezas de tella romana e as canles estarían cubertas para se manteren en bo estado. A intervención realizada sobre a vía Principalis tamén permitiu descubrir a existencia de espacios porticados cubertos a ambos lados que conservan os seus pavimentos orixinais. Fronte ao edificio do cuartel xeral, esta rúa crúzase coa vía Praetoria, que vai perpendicular cara á porta sur e da que actualmente se pode ver un pequeno tramo.